Sí, bons días. Antes que nada, eu tamén quería mostrar a miña solidaridade coas seis personas que están detidas, precisamente por defender un dereito constitucional que é o dereito á vivenda. Non coñezo moi polo miúdo as razóns administrativas e legais deste caso. Poida ser que haixa razóns de cumprimento da legalidade. O que sí que vexo que neste país a legalidade só se lle aplica aos débiles. Tamén decir a miña admiración por esa xente que estaba ali diante intentando evitar o desafiuzamento. A maior parte destas persoas, xente moza e xente que se sinte abandonada polos seus representantes, polos gobernos que deberían de gobernar para eles e que, en cambio, gobernan para agredidos. E digo máis, canto máis se recorten en dereitos, canto máis se afogue a xente, máis vai haber que invertir en represión ata que isto revente. Ben, a nosa proposta ten que ver con ca suba do canon de Sogama e co sistema de Sogama. En Galicia temos un sistema de residuo de recollida do lixo e de xestión do lixo ecolóxicamente nefasto. Sogama xestiona 85% do lixo, apenas reduce, apenas reutiliza, apenas recicla, non composta e, polo tanto, ecolóxicamente un sistema aberrante. Para facer un sistema, llevar a cabo un sistema de xestión do lixo que sexa respetuoso cos principios de reutilización, de reciclaxe, de reducción e de compostaxe, non hai nada que inventar, está todo inventado. Non é cuestión de que sea complexo, non é cuestión de que teñamos un carácter diferente aos galegos, dos franceses, dos escoceses, dos ingleses. Non, é cuestión de que detrás disto hai a razón de que se fai porque é un negocio para unha empresa privada. Isto é, Sogama unha empresa pública ao servicio de Unión Fenosa para facer negocio. A partir de aí podemos explicar o desastre de Sogama, que non recicla, recicla 1,5%, que non composta, que incinera 51,2% do lixo e que leva o vertedoiro 47,3%. Por tanto, un sistema nefasto, pero iso ten a explicación do negocio. E cal é o negocio de Sogama? Pois vamos a ver, cal é o negocio de Sogama e cales son as razóns polas que os concellos e os cidadáns destes concellos van ter que pagar un 33,4% máis. Sogama é unha sociedade pública con 51% de participación da Xunta de Galicia e un 49% de Unión Fenosa. O principio, Sogama utilizaba a enerxía eléctrica que se producía na planta para as propias instalacións, é dicir, autoconsumo, ata que se tomou a decisión de comercializar a enerxía producida no mercado para cobrar as conseguintes primas a renovábeis. Todo iba ben, pero quere dicir que, claro, canto máis se incineraba, máis electricidade se producía, máis negocio para Fenosa. Polo tanto, evidentemente, isto é calquer cousa menos incentivar a reducción da incineración. É dicir, canto peor, mellor lle iba a Unión Fenosa, vendendo unha enerxía eléctrica primada tamén cas primas que pagamos todos e todas. Finalmente, a Unión Fenosa, que se concederon todos e cada un dos contratos de suministro e de venta de electricidade, faise cun contrato que é o máis trascendente, que se adxudica en maio de 2012 a Unión Fenosa Comercial por un importe de 17.526.764 €. Un contrato que se lle concede por 3 anos máis un de prórroga automática, xusto 6 meses antes de que o Goberno do Estado faga ese decreto 2013 no que se suprimen as primas. E o que era un gran negocio, sobre todo para a Unión Fenosa, pasa a ser unha ruína que se lle traslada aos cidadáns galegos. Non sei se terei moito tempo a entrar en detalles, pero o contrato que se lle adxudica a Fenosa é cun precio de
precio de mercado máis 75%. Non hai explicación ni justificación para tal recargo, pero iso sí, Fenosa fai unha oferta moi xenerosa e ofrece o 74,98%, unha rebaixa do 0,2%. Sigue o idilio de Fenosa coa Xunta de Galicia. Polo tanto, unha decisión do goberno do Partido Popular, do señor Feijó, de darlle un contrato de 3 anos máis unha prórroga automática de 1 ano, nos leva a justificar ese aumento do 33,3% de Fenosa. Por lo tanto, Fenosa facía negocio vendendo a electricidade de Sogama, pero outra pechaba o círculo tamén con un contrato de suministro de gas a Sogama para o funcionamento das instalacións de 41,5 millóns de euros, tamén adxudicado 19 de outubro de 2011 polo goberno do señor Feijó. Este era o gran negocio. Este era o negocio que impedía ter un plan de xestión de residuos racional neste país. Non hai outra explicación. Non fai falta ser un lumbreras para diseñar un sistema que se base na reutilización, na reducción, na compostaxe, na reciclaxe. No, pero detrás había que darlle negocio, unha vez máis, a Unión Fenosa. Gas Natural Unión Fenosa, unha vez máis, que tamén se lle dá o contrato de 86 millóns de euros publicado onte no DOGA, e que, en cambio, non se lle pode exixir que construa os 4 gaseiros aquí, e os construe no sudeste asiático. Algún día saberemos a explicación desta relación entre Unión Fenosa e este goberno da Xunta. Por tanto, canto máis se incineraba, máis se gañaba. E foron 2 decisións, hai que decirlo ben alto, cando se está trasladando toda a responsabilidade aos concellos de Galicia, 2 decisións do Partido Popular as que levaron a esta suba do canon que van ter que pagar todos os cidadáns se non se remedia antes. Por un lado, a reforma energética do señor Rajoy, e o segundo, o cambio de clasificación da planta de Sogama decidida polo señor Feijó en 2011, e que, como se reflexa nas contas de Sogama, presenta a principal incertidumbre da empresa para o ano 2014. Ou seja, traducido, que Sogama vai ter que devolver 11 millóns pola decisión errónea do señor Feijó de cambiar a clasificación á planta térmica. 2 decisións do Partido Popular que só favoreceron a Unión Fenosa, que agora vamos a ter que pagar todos, así de clariño. Non hai volta de folla. Por tanto, a nosa proposición é que se revise e que se extinga este contrato, porque é lesivo para o interés público, e que se dedique a electricidade producida na planta para autoconsumo, posto que será máis rentable para os galegos. Tamén temos presentado, ainda que non é o seu obxecto de debate, unha iniciativa en relación ca débeda financiera de Sogama, porque van saindo cousas á luz. En 2017 e 2018 haberá que devolver, Sogama terá que devolver 25 millóns de euros correspondentes a préstamos subordinados á Xunta de Galicia e Unión Fenosa, que xa no seu momento o Consello de Contas informou que era unha operación onerosa para a Hacienda Pública, perxudicial para a Hacienda Pública, e que vamos ter que devolver a fecha de vencemento de 2017 12 millóns e 2018 13 millóns. Bien, tamén facemos unha proposición para que se muden as condicións, se convirta estes préstamos en ampliación de capital, que era xa algo que suxería o Consello de Contas, que era moito máis beneficioso para a Xunta de Galicia. Porque tampouco os cidadáns saben, porque non hai a transparencia, brilla pola súa ausencia, non saben que o ano pasado, en 2012, Sogama percibiu 2,5 millóns de euros por intereses debido a eses préstamos subordinados. Isto tampouco sale o señor Feijó a anunciar o que lle estamos pagando e decimos intereses polos préstamos subordinados. Por lo tanto, a Xunta de Galicia ten a capacidade de extinguir este contrato lesivo para o interés xeral e ten a posibilidade tamén de facer ampliación de capital que lle evite aos galegos e as galegas ter que devolver 25 millóns de euros no 2017 e no 2018. Só fai falta vontade política. Poñer os intereses da cidadanía por encima dos intereses de Unión Fenosa, que está por ver a primeira vez que o faga o Goberno Popular da Xunta de Galicia. Está por ver a primeira vez, e non quero poñer máis exemplos. Por lo tanto, son propostas concretas que poden resolver a corto prazo o problema da subida do canon de Sogama, e a largo prazo
hai que optar, evidentemente, por un cambio de sistema radical que implica a descentralización do sistema, que implique a reducción da producción de lixo, a reutilización, a reciclase, a compostaxe, optar por un sistema racional e non poñer por diante o negocio de unión fenosa por diante dos intereses dos galegos e das galegas. Polo tanto, isto é unha vergoña, porque hai que decir que a suba do canon excede moito do que vai deixar de percibir Sogama polas primas das renovables. Excede moito. Os beneficios netos previstos para o 2014 suben. E unha vez máis, tendo beneficios netos, a Xunta de Galicia e Unión Fenosa incrementarán o seu beneficio polos intereses dos préstamos subordinados. Isto é un negocio infame que fai a Xunta de Galicia a costa dos galegos e das galegas. Bos días, señor Agustín Hernández. Antonte soñei que vostede iba a ser conselleiro, estaba no Consello de Administración de Gas Natural e Unión Fenosa. Méritos está facendo bastante. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.